Bueno, precisamente esa é a razón da miña presencia aquí. Estaba a secretaria general de Pesca do Ministerio, eh, estaban prácticamente todos os patronos, de xeito presencial, ademais, hoxe aquí, para celebrar unha reunión do Padroado que creo que a nosa presencia hoxe aquí de todos o que quería é, pois eso, poñer de manifesto que dende hai 25 anos, dende o ano 2001, aquí en Vigo, existe un centro que a día de hoxe é unha referencia en moitas cousas que estamos falando no Padroado, en investigación mariña, en vivir do mar dun xeito sostible. Remataba a reunión do Padroado cunha exposición das cifras do que supón a economía do mar en Galicia, que a verdade que son impresionantes, tanto en capturas, en acuicultura, o mundo da conserva. Somos unha das referencias, en algúns sectores como a conserva a máxima, unha das referencias en Europa de facer as cousas ben, de vivir do mar, de que moita xente teña aí o seu medio de vida e de que se faga de xeito sostible. O CEDMAR ten moita responsabilidade, no bo sentido niso, en todos os proxectos que levou a cabo de investigación durante estes anos para a mellora da produción, limpeza dos mares, facer unha explotación dos nosos recursos de xeito sostible, unha infinidade de actividades nas que estivo, e tamén unha parte moi importante que resaltábamos no Padroado, todos os proxectos de cooperación donde o CEDMAR foi o brazo executor da Xunta de Galicia en lugares que ademais son especialmente interesantes para facer relacións comerciais. Estou falando de Cabo Verde. Eu hai anos estuve visitando precisamente un proxecto de cooperación da Xunta de Galicia que pulsaba o CEDMAR en Cabo Verde. En Perú tamén, despois todo eso permitiu, o decían algúns dos membros do Padroado, poder establecer relacións de tipo comercial con eses lugares onde antes o CEDMAR fixo traballos de cooperación e transformou métodos que teñen que ver coa pesca moi artesanais e moi pouco rendibles en xeitos de actuar moito máis modernos. Bueno, digo, en definitiva, temos aquí un centro de referencia que ademais eu cando vou a Bruselas comprobo que é moi tido en conta polos responsables de pesca da Comisión. Saben que existe este centro aquí, o consultan para moitas cousas e piden dictámenes, e en conxunto creo que acadou un prestixio que é bo difundir. Eu decía tamén que ainda sabemos pouco todo o que se fai aquí, que é un motivo de orgullo, e, polo tanto, vir aquí os 25 anos para poñerlo en manifesto creo que non é unha boa idea.